Welcome. To the Tribes. Benvidos. As terras de Tribes. Mira que reloxo máis bonito. Sí, é a da Praza do Reloj. É a praza máis bonita de Tribes. A Praza do Pilón. Que che parece se imos a botar un partidiño ao Parque de San Roque? Vale, imos indo. Aquí vivo eu. E como se llama? A Praza do Grifo. En Tribes tamén temos o noso palacio. Claro, el Palacio de la Marquesa. ¿Sabes cuál es la construcción romana más importante de Tribes? A Ponte Vivei. Que río é este? É o río Vivei e por aquí abaixo está o Parque do Caneiro. Mira que monumento máis bonito. Sí, a Ponte Cabalar. Que fervenza máis bonita. É a fervenza da Ponte Cabalar. Sabes que había en Tribes fai moito tempo? Sí, unha fábrica de chocolate. Chocolate Fénix. Que rico. Que calzado porían os romanos para pasar por esta calzada? Sandalias de coiro. Esto canón da Navea. Sí, enlazo coa Ribeira Sacra. Para comer a mellor froita na Galicia. A Navea. Pois mira, este é o noso instituto. Sí, pois dentro de un ano xa temos que vir nós. Entonces, para que veña xente a Tribes? Que veñan ver o folión. E tamén a comer a bica, que está moi rica. Dende os estudios Interbibliotecas informamos que Este é o comezo dunha nova aventura. Non se vayan todavía, hai máis.